Home, os premios, os vexo igual que nas últimas edicións, ¿no? É moi salientable que a mirante parte dos premios sexan para xente moi nova e dende o ano 2008 en adiante a calidade arquitectónica e os presupostos de arquitectura están casi en proporción inversa, non? A calidade arquitectónica é cada vez mellor e os presupostos e o tamaño das obras, digamos, van sendo cada vez máis modestas. E isto eu penso que é unha boísima oportunidade para a arquitectura. Non é ninguna casualidade que sexa a xente máis nova que acapara todos os premios. E isto é algo do que todos temos que estar moi contentos e tamén moi orgullosos, porque lógicamente son froitos do traballo, da iniciativa, da creatividade, do esforzo da xente, dos premiados, pero tamén en alguna medida da formación que teñen recibido e na inmensa maioría proceden da escola, claro. Sí, eu a verdade é que en isto teño que decir que eu nunca contemplei a formación universitaria, bueno, a formación dos arquitectos, que é o que coñezo, non? Que outra non moito. Eu sempre a contemplei pola miña propia experiencia, como primeiro como alumno e despois durante moitos anos de docencia, sempre entendí que isto non era ximnasia pasiva. É dicir, un non chega ali e simplemente responde sendo un neno ou unha nena boa ao que lle piden e xa está, senón que hai unha interacción. Quero dicir, se intenta formar a xente, somos un colectivo moi heteroxéneo onde hai cousas estupendas e outras que non o son tanto, pero a formación da xente non depende só do esforzo dos profesores, da escola, dos medios. Isto é moi importante, dende logo, pero a xente aprende tamén polo seu propio esforzo, non só polo traballo, sino polo a curiosidade, a inquietude, a iso que se chama e que xa soa como cursi, a vocación, non? Eu penso que a labor fundamental dunha escola de arquitectura é estimular as potencialidades da xente, fundamentalmente, non? Porque esa idea de transmitir o coñecemento nun mundo tan cambiante, nun territorio este da arquitectura que tamén é tan complexo e tan cambiante, realmente non é que non teña moito sentido, pero non é todo o que se debe facer aí. E, polo tanto, a xente ten as súas querencias, as súas ganas, as súas inquedanzas, os seus proxectos, etc. E a escola ten que canalizálos e darlles cauce, non? Que sea a labor fundamental. Por iso non podo estar máis contento do que pasa aquí. Bueno, claramente, nestes anos de crise que levamos, temos moitos problemas que van a ir a máis e algunhas solucións que van mellorar o panorama. É realmente moi difícil decir que vai pasar nun medio prazo, digamos, non? Porque se no 2006 ou 2007 nos dixeran o que ia acontecer nos seguintes anos, non o creeríamos, a verdade, non? Pero é verdade que hai un continuo adelgazamento do público, non? E da ensinanza pública, e da universidade pública. E, polo tanto, esa idea dunha escola de arquitectura que é única no cuadrante noroccidental do Estado, e que acolle a xente de moi diversa procedencia social, intelectual, económica, etc. E lles ofrece unha mesma
formación de calidade está ameazado, pero como pasa na sanidade pública e como pasa en xeral con eso que se chama o estado do benestar. É un reto importante e iso vai ter, si sigue esa progresión, vai ter consecuencias na arquitectura. Pode facerse unha serie de preguntas. Por exemplo, teño moi mala memoria temporal, non sei se foi nos premios de fai 2 anos ou de fai 4, estive no xurado dos COAD, este ano deleguei, non? En Freixedo, pero claro, ca xente que viña de fora e que non era galega e tal, eu recordo un comentario de Juan Domingo Santos, non? Que nunha reunión do xurado con todo, fomos visitar as obras e tal, e con todo o tinglao desplegado aí en rima dunha mesa discutindo sobre os premios, o compañeiro este estaba absolutamente abraiado, decía él, da calidade arquitectónica do que había aí. Unhas obras modestas, pero de gran calidade arquitectónica. Ele decía, bueno, pero sodes un país tan pequeno, non? Que sodes un pouco máis de 2,5 millóns, nun territorio pequeno, con problemas económicos, porque os nosos índices económicos no conxunto do Estado non son para tirar... Que pasa aquí? A pregunta del, e a facía dende Andalucía, e aí que pasa, non? Por que tendes esta... Bueno, eso é unha resposta sinxela do que pasa aí, non? Entón, eso está ameazado e ten problemas. Pero o certo é que temos ese punto bo de partida. E hai unha cousa fundamental que a escola abandonou fai un tempo, isto foi parte dun proceso, e as organizacións profesionales, o Colexio de Arquitectos tamén abandonou fai tempo, que foi deixar de lado o compromiso social. É dicir, nunha sociedade donde a voz da universidade e a voz do colectivo de profesionais non se escoita nas grandes cuestións que afectan ao noso patrimonio, a nosa ordenación do territorio, das nosas cidades, cando eso non se escoita ou non se fan as preguntas, pois é que algo está mal nesa sociedade. É dicir, nós temos unha única escola pública de arquitectura no sistema universitario galego. Bueno, eso suponse, lóxicamente, que hai unha concentración de coñecemento sobre temas de patrimonio, repito, de territorio, etc. Bueno, porque a sociedade e, sobre todo, o poder político, autonómico, local, etc., non pide asesoramento, non pide opinión. A decisión é política, pero por que non pide opinión á escola? É porque a escola non ten unha voz crítica cando considera que debe tela. E os medios de comunicación non recollen esa voz crítica cando se produce. Eso hai que recuperalo, porque non é importante para o país, é importante para a universidade, é importante para a escola, pero é importante para o conxunto de arquitectos, é importante para a arquitectura. E iso é unha durísima tarefa que temos todos para adiante, porque, por suposto, hai moita xente que non está interesado en que alguén que saiba diga o que pensa. Para os que están estudando, que están estudando o mellor que se pode estudar no mundo. Eu non teño ninguna dúbida. Eu estudiei porque non contemplaba a posibilidade de estudiar calquera cousa. Estou moi contento de ser arquitecto. Bueno, e os que pensan estudiar na escola, pois por suposto que o fagan. E sobre todo porque, digamos que a orientación do traballo dos últimos anos revelase algún dos pontos fortes da nosa formación, que é a capacidade de xestionar procesos complexos. O arquitecto non é un individuo que fai obras artísticas moi grandes e que sirven para dar concertos ou para ler libros ou para calquera outra cousa, ou para calquera outro uso funcional. O arquitecto é un profesional, é un creador que manexa procesos complexos.
e nós sabemos facer isto. E os procesos complexos non rematan cando se acaba o edificio, sino que continúan durante toda a vida do edificio, mentras exista e se vaya transformando outras xeracións, etc. etc. E, por lo tanto, hai moito traballo que facer. Temos moito territorio que ordear, temos moito que patrimonio que defender, temos poucas vivendas que facer, é verdade, pero hai moitas que rehabilitar e hai moito espacio público que refacer. E por isto, eu penso, e o digo con sinceridade, porque o penso de verdade, eu penso que socialmente somos máis necesarios que nunca. Nun país moderno e avanzado, como pretendemos ser, non pode ser que todos os concellos que non son as sete cidades non teñan arquitectos traballando nos concellos. Isto é impresentable. Non é razoable, porque os que sabemos de territorios, que sabemos de paisaxes, os que sabemos de estética, os que sabemos de patrimonio, os que sabemos construir somos nós. E, por lo tanto, a sociedade precisa de nós. E aquí estamos, dispostos a traballar moito.